Os profesionais da xustiza da nosa provincia teñen unha cita os días 15 e 16 de xuño nas xornadas xurídicas Román García Varela de Sarria. En la villa de Sarria, los días de su celebración, 15 y 16 de junio, se convierte en la capital jurídica de España. Entendemos esto que es muy difícil disfrutar en 2 días de unas ponencias tan magistrales como se van a impartir. Unhas xornadas xa consolidadas na provincia nas que estarán presentes xuristas de toda España. Ano tras ano, xa durante 12 anos consecutivos, se sigan facendo en Sarria estas xornadas. As ponencias son extraordinarias, como suelen ser nestas xornadas, gracias á labor que tuvo o magistrado Román García Varela. Aparte de que convertir a provincia na capital xurídica de España, tamén ten un doble impacto, un impacto económico que representa dar a conocer Sarria e o conxunto da provincia e tamén impacto económico no sentido de que van vir centros de persoas. A Deputación de Lugo amosa un ano máis o seu apoio a esta cita que supón un impulso para a provincia. A Deputación apoiamos e seguiremos apoiando todo este tipo de eventos para poñer en valor a nosa provincia e poñer en valor tamén os coñecementos xurídicos que personalidades tan importantes deste mundo van a estar en Sarria explicando un pouco o mundo da responsabilidade civil. As xornadas contarán coa presenza de recoñecidos xuristas como o presidente do Tribunal Constitucional, Juan José González Rivas, ou os maxistrados do Tribunal Supremo, César Tolosa e Antonio Salas. Que la ponencia inaugural va a ser a cargo del presidente del Tribunal Constitucional y la clausura del presidente del Consejo de Estado. Y entre medias, abogados, fiscales, magistrados, profesionales de otros ámbitos ajenos al derecho, que creemos que garantiza de forma incuestionable el éxito das jornadas. Nesta edición, a xornada xurídica Román García Varela tratará sobre o presente e o futuro da responsabilidade civil.